Estas son imaxes do partido que xogou este luns o CB Chantada na casa contra o Rosalía. Pero antes o sábado enfrontouse o Ourense, un partido que dominou claramente en todos os cuartos, aínda que ao final a vitoria foise para a cidade termal, un marcador de 55-57, tan só 2 puntos, o que significa que nesta liga ningún equipo é doado de vencer. Unha liga tan competitiva onde calquer momento de baixón de tensión pois fai que un equipo, outro equipo contrario vayase arriba. Iso foi o que nos pasou un pouquinho, non fomos capaces de hacer unha boa lectura fronte a un cambio de defensivo que les plantexaron. A pesar de ir diante todo o partido, pois chegamos ao final, a un final axustado, que ao final decidiuse realmente por detalles, non? Puxémonos unha arriba, de repente pídonos unha falta quizáis un poquinho rigurosa, eles tiran 2 tiros libres, anotan o primeiro, falla un segundo, collenos o rebote ofensivo. É unha canasta de moito mérito, moita sorte tamén, porque como foi un tiro de 6 metros a táboa, pero bueno, fixo que a falta de 1,8 segundos pois perderamos de 2, non fomos capaces de anotar. A verdade é que fastidiache, non, este tipo de partidos que vas cómodamente gañando durante todo o encontro, facendo pouquinho as cousas que habíamos falado antes do encontro, e que ao final remate con ese resultado adverso. Pero bueno, aprender del, non nos queda outra cousa. Este luns o CB xogaba outro partido na casa contra o Rosalía de Santiago, un encontro que se debería xogar en xaneiro, pero adiantouse por petición dos santiagueses. Un partido que non tivo demasiados problemas para os de Jorge, que dominaron tamén durante todo o encontro, pero neste caso a victoria quedou enchantada. Fixemos un moi bo traballo desde o principio, fomos capaces de ter a tensión suficiente para sempre impoñer o noso criterio de xogo, e a verdade é que foi un dos partidos dos que salgo máis satisfeito. Penso que traballamos arreo durante os 40 minutos e o resultado foi así, non? En ningún momento eles tiveron opcións de estar en partido. A pena que sea xusto este último partido e agora teñamos un parón importante, pero bueno, que as sensacións dende logo do partido foron moi boas.